no Centro Social, Cultural e Recreativo de Rutis en Vilaboa. Temos agora que escuitar o que nos falaban unha vez rematado o mesmo os seus protagonistas. Por certo, antes de iso podemos repasar de novo como quedaba a clasificación xeral. Victoria, ademais, por segundo ano consecutivo para Xulio del Prado, xogador do Clube Xadrez Ourense. Por detrás remataban segundo Luis Marcos Medarde do Clube Xadrez Padrón e terceiro foi Marcos Antonio Morales do Club Ferrolán. O mellor integrante do clube organizador desa escola Xadrez Culleredo foi Marcos Paulo de Amorín, que remataba no posto número 27. Pois ben, imos agora a escoitar o que nos comentaba unha vez rematado este torneo. Nos facía un balance do mesmo o propio presidente da escola Xadrez Culleredo, José Antonio Ferreño, que ademais salientaba que este ano esta competición tivo aínda máis nivel que en edicións anteriores. Totalmente, é un éxito tremendo, un nivel excepcional, que aí se mellorou moitísimo, quizás un pelín menos de participación, pero super compensado por o gran nivel, un gran maestro, varios MIs, bastantes maestros FIDE, unha maestra FIDE, e 20 personas por encima de 2000 de elo. Eso representa a nivel local, a nivel gallego, é un éxito, é un éxito rotundo, de verdade. Si, sí, a verdade é que parece imposible, non? Que ano tras ano cada vez o nivel dos participantes, dos xogadores se vaya incrementándose, pero de momento así, Si, gusta o torneo, entonces a xente acórdase del e repite. Nos encargamos de avisar que o José Antonio Ferreño se vai a celebrar en tal día, e nos aparece, bueno, repite moitísimos. De hecho, ganou Xulio del Prado, que xa ganou o ano pasado, será o próximo gran maestro gallego seguramente. Pero bueno, podía haber ganado, hubo empates casi hasta o final, podía haber ganado calquera dos 6 primeiros, sin duda. O que quedou de cuarto iba de primeiro hasta a anterior partida. Entonces, bueno, se trata de que o ajedrez trae eso consigo, de un momento a outro pode variar a clasificación, e sobre todo entre esta xente que son moi bons. Eso é importante, non? Que a incertidume chegue pues, hasta o último momento. Por certo, tamén imagino que participación de integrantes do vosso clube, non? Da Escola Xadrez Culleredo. Sí, do noso clube, evidentemente. Viñeron moitos e grandes resultados sacaron. Temos xogadores que quedaron moi arriba. Evidentemente non chegamos a conseguir ningún bueno, o de veterano sí o conseguimos nós. O de veterano, o de mellor xogador, precisamente un xogador brasileño que empezou recientemente con nós e promete moitísimo. Despois, a outros niveles, o que foi o equipo en sí de maravilla. Un comportamento excelente, pero entre tantos, claro, tamén hai xente que queda máis abaixo, pero bueno. O que sí valoro positivamente é o ben que se pasou aquí, o ben que disfrutaron, non hubo ningún incidente desagradable, todo perfecto, de verdade. Pois iso é importante. Por certo, agora xa pouco queda, estamos xa prácticamente en decembro, e agora imagino que pensando xa no inicio da Liga, non? No inicio da Liga, que é o 24 de xaneiro. Estamos formando equipos, que serán 5 este ano, 5 equipos, un de mulleres, un de nenos e 3 de adultos. Un deles en segunda división. Aspiracións para ascender, polo menos 2 equipos sí que temos, a ver como se nos dá. Pero antes deso ainda acabaremos o torneo social que temos nós. En xaneiro temos o día 25 o Lóstrego, que pola mañán en equipos e pola tarde individuales. Pola mañán en Bliss, partida moi rápida, e pola tarde a partida rápida de 10 minutos.
Por lo tanto, non hai descanso para vos. Non hai descanso, non, este é un día atrás de outro, efectivamente, un non parar, efectivamente, sí. Bueno, pois iso é importante, que a xente se involucre, se ilusione e que o xadrez cada vez, e de momento parece que así está a ser, e teña máis aceptación aquí no noso concello. Si a ten, sí. Si a ten, e ademais o notamos no club que cada día é un goteo continuo de xogadores que veñen. Iso xa é o boca a boca, que se avisan uns aos outros, e mira, mañán vou a traer un, a ver se quere vir, vanse quedando. Este ano, desde o 1 de enero deste ano, pois juntamos 160 xogadores, que se di moi pronto, porque en fútbol logo xuntas, pero en ajedrez é outra cousa. É difícil, e vai a máis, isto de verdad, agora volvo a repetir que é un non parar. É un non parar, efectivamente. Pois enhoraboa polo traballo que estades a realizar e a descansar, non demasiado, e a seguir adiante. Sí, non demasiado, para a semana hai que empezar xa co seguinte. Moitas gracias a ti, Óscar. A vos, como sempre, por atendernos. Gracias. Venga. Nos comentaban que, lóxicamente, con esa calidad de dos participantes en esta edición, moi complicado para os integrantes deste clube, nesta escola xadrez Culleredo, rematar entre os mellores clasificados. De feito, como dicíamos ao principio, o mellor foi o 27, remataba en esa 27ª posición. Tamén falábamos con un dos participantes en esta terceira edición, en concreto con Damián Aneiros, do clube anfitrión, que nos comentaba como lles foi e sobre todo que tiñan unha gran motivación por xogar ante rivais de moita calidade. Escoitamos a Damián Aneiros. Ben, o balance, a verdade é que é moi bo, porque aínda que o número de xogadores total é máis ou menos como o ano pasado ou anterior, sí que se viu este ano unha suba do nivel medio, tiñamos 20 xogadores de moi bo nivel, varios maestros internacionais, entón cada vez, digamos, o torneo, incluso na contorna, pois ven xente de toda Galicia, ten un pouco máis de prestixio, máis alá do número de xogadores, sí que se notou este ano, é un pequeno salto na calidade media. Bueno, eso complica, imagino que para os xogadores, máis en concreto para os de aquí de o voso clube, poder loitar, non, por os postos de privilexio. Sí, a ver, na realidade que a día de hoxe non podemos loitar por eses postos de privilexio, pero sí que é verdad que ao final é un reto, unha motivación, cantos mellores xogadores traes, para todos que xogamos o xadrez, gañar ao final é algo secundario. Ti disfrutas máis moitas veces perdendo con estes xogadores moi bons que ganando unha partida máis fácil. Entón, ao final, incluso o ambiente é moito mellor. Unha competitividade xa entre todos que gaño mellor, como sempre. E ademais eso, que o torneo gaña prestixio, non, de cara a outros xogadores que poden acudir ano tras ano. Sí, este ano vimos, porque xa che digo, veu xente que non viñeras outros anos, coñeceron o torneo incluso por estes outros xogadores que si viñeran xa antes, e ao final tamén o boca a boca no mundo do xadrez tamén vale de moito por eso. Entón a xente ven, está a gusto, ven un torneo forte, que a xente pasa ben, e a ver se ano tras ano conseguimos que vaya subindo un pouquiño máis o nivel incluso. Claro. Bueno, por certo, falando do voso clube, a Escola Xadrez Culleredo, cada vez nos comentaba antes o presidente, máis xogadores, e de cara ao ano que ven, moitísima ilusión, sobre todo na Liga, por intentar o asalto a categorías superiores, non? Sí, hai as dúas cousas. Por exemplo, no torneo de hoxe, os resultados dos xogadores que somos do clube foi mellor que os anos anteriores. Temos máis xogadores na zona media, na zona alta é moi difícil porque hai moito nivel, pero na zona media, en vez de estar un ou dous de nós, pois estamos 6 ou 7 xogadores xa. Na zona media competindo prácticamente con casi todos os xogadores. E logo, por outra parte, a Liga, sí que o propósito que temos é intentar subir o equipo que temos de segunda a primeira, e dos 4 equipos que vamos ter este ano en terceira, subir unha segunda, para ter pois equipos escalonados nas 3 categorías, sobre todo pensando nos rapaces, que ao final son o futuro do club e que non poidan ir subindo de forma escalonada nas categorías sin ter un salto moi grande de nivel. Por lo tanto, ese obxectivo, non? Ter equipos en todas as categorías e, sobre todo, tamén apostar pola base, polos máis novos. Sí, de feito, como indica o nome, que somos unha escola de xadrez, o ideal queremos é fomentar o xadrez, non nos que estamos xogando con 40, 50 anos, senón que isto se nutre de chavales e adolescentes que lles gusta e que ao final dentro duns anos sexan os que estén xogando e soporten pois cantos máis equipos mellor, sexan a base dos equipos. Bueno, de feito sí que hai moitísima actividade ao longo do ano, de feito aínda me comentabas antes que queda unha xornada para que remate o torneo social, pero aínda xa cando comece 2026 aí temos xa o lóstrego, o inicio da Liga, bueno, un non parar. Sí, o remate de ano sempre así un pouco axitado,
Ahora vamos rematar o noso torneo, que nos vale, por un lado, de disculpa, facer unha festa de fin de ano, e tamén un pouquiño para, según o desempeño no torneo social, un pouco ver en que equipo xoga cada un a veces. Tamén unha motivación para a xente, oye, non é xogar entre nós por xogar, ao final tamén nos xogamos, entre comillas, un pouquiño, pois en que equipo estou, en onde vou xogar. Unha especie de selección de xogadores, non? Sí, porque ao final, como entra xente continuamente que non coñecemos, a maneira de coñecelo, pois vamos xogar un torneo entre nós e vamos vendo o nivel que ten cada un, para non cometer erros, porque se ao final se te poñemos nun equipo que o nivel é moi baixo para ti, non te vas motivar, ou ao revés, se é moi alto para ti, tamén te vas desmotivar. Entón un poquinho se busca estar todos cómodos. Pois moitísimo traballo, prácticamente non hai descanso, xa remata un ano, pero comeza outro con, como dicíamos antes, tamén con moitísima actividade, non, para vos? Sí, temos por un lado o torneo lóstrego que organizamos nós, e logo a Liga, que realmente é o que nos motiva, porque dura 5 meses, ademais. É un traballo duro porque son 5 meses, o ano pasado foron 5 meses de traballo e perdimos nas últimas 2 fins de semana, que o tiñamos casi na man. Entón, bueno, vamos a intentalo, con ilusión, e facelo o mellor posible. Pois hai que ir este ano a por elo. Pois enhoraboa polo traballo realizado e moita sorte. Nada, grazas a vos. Un saúdo.